por estar hoxe aquí. Para min é un inmenso prazer poder presentar a candidatura de Xavier Pérez Iglesias á alcaldía de Vigo, que ao longo deste mandato leva feito un traballo inmenso, un traballo valente, rigoroso e solvente na defensa dos intereses desta cidade. A cada crítica, Xavier ten formulado unha proposta en positivo, a cada problema unha solución a favor da cidade. Así é como entendemos no BNG a política, mentres outros se perden nun enfrontamento inútil, nun pim-pam-pum con Vigo tan absurdo como estéril que está facendo perder oportunidades, moitas oportunidades, á cidade de Vigo. Por iso, esta presentación de Xavier como cabeza de lista é tamén unha declaración de intencións, unha posta en común do Vigo que queremos, do que esta cidade se merece para encarar o presente e o futuro nun momento de crise de prezos en un contexto internacional de incertezas e grandes transformacións. E neste contexto non se pode seguir perdendo tempo na confrontación. Vigo merece moito máis que ser o campo de batalla de egos políticos, merece políticas que pensen en grande, que pensen no futuro desta cidade e, desde logo, que deixen atrás a política do canto peor, mellor, porque é un lastre que frea o desenvolvemento económico, social e cultural de Vigo. Vigo ten sido históricamente un referente en moitas cousas. Foi o motor industrial de Galiza e ten que recuperar ese papel de vanguarda industrial e empresarial, ten que volver ser un referente do naval, do sector da automoción, do sector da pesca ou da innovación. E ten que ser de novo aquel referente cultural que situou a esta cidade como unha das máis creativas non só do Estado, sino de toda Europa. Vigo non pode seguir perdendo posicións, non pode quedar atrás. E para mudar o rumbo necesitamos ter un proxecto de futuro que nos permita recuperar impulso e pulso no económico, no social e no cultural. E ese é o proxecto de futuro que representamos no BNG desde a solvencia, desde a seriedade que require a política e un momento como actual e con propostas e alternativas en positivo para esta cidade. A cidade de Vigo necesita un novo modelo de futuro. Ten que apostar pola sustentabilidade, por unha cidade pensada para as persoas e non para os coches, por defender o comercio local, por defender a cohesión e o benestar, por unha cidade na que haxa máis calidade de vida. Ese é un dos grandes retos que temos non só en Vigo, sino un dos grandes debates que hai a nivel internacional, e o BNG xa ten demostrado neste país que temos un proxecto de futuro que mellora a vida das persoas nas cidades, que fai cidades pensadas para todos e para todas, para os nenos e as nenas, as persoas maiores, para desenvolver un mellor proxecto a nivel local. Ese é un modelo que queremos tamén implantar en Vigo, unha cidade que necesita propostas para dinamizar a industria viguesa despois de ver como nos últimos anos se perderon neste sector 9.000 postos de traballo. É necesario impulsar a instalación de novas actividades industriais, poñer en marcha medidas contra a deslocalización ou potenciar o porto como un motor económico. Necesitamos un novo modelo de cidade onde existan políticas e servizos públicos de calidade. Vigo necesita deixar de ser a punta de lanza da privatización da sanidade, porque é unha discriminación que hoxe unha parte moi importante dos veciños e veciñas desta cidade non poden estar atendidos nun hospital público, sino que o teñen que facer obrigatoriamente na privada a través de concertos millonarios. E tamén defendemos unha atención primaria libre de colapsos e sabemos que hai tamén unha pegada moi fonda na defensa da sanidade pública deste país, porque non esquecemos aquela dimisión en bloque de todos os xefes de atención primaria desta área sanitaria. Un novo modelo que tamén aposte por garantizar dereitos, un
importante, o dereito a unha vivenda digna. Vigo necesita vivenda a prezos razonables, sobre todo no aluguer. A día de hoxe sabemos que para moitísimas persoas, xa non digamos a mocidade, os actuais prezos do aluguer son imposibles e, polo tanto, non poden exercer ese dereito a poder ter unha vivenda digna, e vemos ante un problema de primeira magnitude como nin desde o Concello nin desde a Xunta se está atendendo esta necesidade social. Demasiado tempo perdido na confrontación cando xa se podían ter dado pasos adiante para que os desenvolvementos urbanísticos que se van a facer en Navia apostaran pola vivenda pública en aluguer, como estamos defendendo desde o BNG. Desde o BNG tamén defendemos que Vigo lidere desde a cooperación a área metropolitana e que xogue un papel central á hora de articular a Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. E por iso estamos insistindo en que é clave a conexión ferroviaria de alta velocidade con Porto, fronte a quen mira para outro lado ante o desleixo do Goberno central ou quen simplemente usa esta infraestructura como arma arreboladiza. De novo estamos ante un exemplo dese pim-pam-pum bipartidista inútil con Vigo. O futuro de Galiza non se entende sen un Vigo puxante, que avance, e para iso hai que cambiar a confrontación polo diálogo, hai que cambiar o ruído pola negociación, hai que acabar coa discriminación do Goberno do Partido Popular e apostar por unha colaboración constructiva a favor dos vigueses e das viguesas. E quero deixar claro que ese un compromiso meu para un Goberno liderado por o BNG na Xunta de Galiza, que sería un firme aliado dos intereses de Vigo, un firme aliado dos vigueses e das viguesas. En definitiva, hai que romper con ese círculo vicioso que fai que Vigo quede atrás en lugar de avanzar. E para logralo é imprescindible que o Bloque Nacionalista Galego teña un papel determinante no futuro desta cidade despois das eleccións municipais. Imos nestas eleccións municipais a por todas, sin poñernos límites e coa convicción de que temos o mellor proxecto para esta cidade, un proxecto pensado para as persoas, un proxecto que aposte por un Vigo sustentable, por un Vigo con menos ruído e máis calidade de vida, por un Vigo onde o espazo urbano pois sexa un espazo de convivencia entre a cidadanía. E sei que Xavier, como candidato a alcaldía, e que todo BNG imos dar o mellor de nós para sacar adiante a esta cidade a que tanto queremos, a Vigo. Deixo vos con o noso candidato, Xavier.